Vale, entón, chicos, unha bolsa Erasmus para alumnos de FP. Isto que significa? Vale, pois que ides poder visitar unha chea de países europeos, Rumanía, Portugal, Alemania, Grecia, Malta, pero ademais disto, que ides poder tamén ter unha serie de experiencias. Por exemplo, coñecer xente, vades mellorar o voso currículum vitae, vades coñecer outras culturas, vades ter diversión, etcétera, etcétera. Tudo bem? Precisa ajuda? Não, estou ótimo. Uma caneca? Danke. No Fons. Opa! Rapaz, que estás dormindo? Eu vou. Onde vas ti? De Erasmus.